A Audiencia Provincial de Pontevedra arquivou definitivamente a denuncia dos concelleiros socialistas de Valga contra o equipo de goberno polas comisións de coordinación. O Tribunal de Xustiza avala as explicacións dos populares que aseguraban que as comisións foron creadas legalmente polo Pleno. O auto di literalmente que as comisións de coordinación existen dende o ano 1991, froito da potestade de autoorganización que ostentan as corporacións locais e, por tanto, axustadas a dereito. Polo tanto, a Audiencia descarta a existencia dos delitos de prevaricación administrativa e malversación de caudais públicos, posto que os concelleiros que cobraron as correspondentes dietas efectivamente asistiron ás reunións. O pago respondeu a un procedimento legal e o gasto estaba previsto nos orzamentos. O alcalde pide agora aos socialistas que pidan disculpas e recoñezan públicamente que estiveron intentando engañar os veciños. Pedímoslle agora aos concelleiros do PSOE e aos seus palmeros que rectifiquen e recoñezan públicamente nos medios de comunicación e nas redes sociales nas que durante toda esta legislatura estiveron intentando enganar aos veciños. Segundo o Goberno local, a resolución da audiencia fulmina a credibilidade do PSOE de Valga e engaden que a súa capacidade para exercer con rigor como representantes públicos é nula. Por elo, piden á candidata dos socialistas que presente a súa renuncia como cabeza de lista. Por lo tanto, exiximos á candidata do PSOE que recoñeza que todo foi unha burda estrategia política para manchar a imaxe deste equipo de goberno e presente inmediatamente a súa renuncia como cabeza de lista. Bello mostrouse confiado de cara ás vindeiras eleccións municipais. Para o alcalde, a sentenza é positiva porque disipa as dúbidas que puidese ter algún veciño. Si algún veciño do noso concello se encontraba con dudas ou encontraba pensando e creendo no que eles dicían, todo eso se desmonta e, por suposto, que eso é positivo. O alcalde reclamou unha maior dignidade á oposición e lamentou que a denuncia salpicara a menores de idade, xa que asegurou na escola de Valga dirixirose a un neno acusando de ser dunha familia de ladróns.